que non se trata de volver a fundar o BNG, a repetir hoxe a altura do 2009 pois o que foi a Asamblea de Riazor. Refundar o BNG significa retomar o proxecto estratégico do BNG como eixo vertebrador de toda a política do BNG, mesmo no curto prazo. Ou sexa, o proxecto estratégico do BNG é un proceso de emancipación nacional e social, é un proceso de autodeterminación, e polo tanto un proxecto soberanista, diríase hoxe, no argot celtibérico, e isto, polo tanto, todas as dimensións da política do BNG que se fai paso a paso, tanto a política na sociedade como a política respecto dos núcleos máis activos da cidadanía, movimentos sociais, asociacionismo cívico e social, a empezar polo asociacionismo existente dentro do marco da Frente Nacionalista, entendida non só como o BNG, como o instrumento político da Frente, senón no plano sindical labrego, obreiro, cultural, feminista, ecoloxista, etc. Dende finais xa do século pasado, dos anos 90, pouco a pouco ese proxecto estratégico foi ficando cada vez máis distante da política práctica do Bloque, especialmente da política institucional, porque o Bloque, ao dar o paso de implicarse cada vez máis e ter cada vez máis presencia nas institucións, sexa locais ou fundamentalmente as autonómicas, pois tivo que ir facendo unha práctica de feito máis autonomista que propiamente soberanista. Pero chegou un momento en que se perdeu o enlace entre as dúas cousas, entre o que é por unha banda alternativa de goberno dentro do marco do Estatuto de Autonomía da Constitución, que acatamos, e o que, en cambio, a alternativa política de fondo ao proxecto estratégico. É recuperarmos o deseño originario do BNG, un deseño que foi, ademais de ser o deseño originario, un deseño moi original, un deseño moi atípico. No momento en que o BNG se convirte nunha organización asamblearia, plural, de afiliación individual, pero con organizacións políticas de tipo partidario, de colectivos organizados dentro do propio BNG, pero que non cooptan, sino que é a propia militancia a que elixe todos os órganos, e que exixen ademais órganos colexiados a todos os niveis, dende o local ao nivel nacional, e que sexa a colexialidade e a democracia horizontal o que prepondere. Este novo deseño que se fai no 82 é o que hai que recuperar. E dentro dese novo deseño que hai que recuperar, cales son as claves fundamentais? Pois son, en primeiro lugar, a democracia horizontal, segundo, a colexialidade dos órganos a todos os niveis. Nese senso, a portavocía nacional non é máis que un primo inter pares, é o portavoz, non é un secretario xeral dun partido. E logo, outra cosa moi importante, que é a responsabilidade plena dos órganos e de cada un dos seus membros ante a militancia aos distintos niveis. Eso tamén implica unha cuarta cousa, que é que a política se elabore de abaixo a arriba, que nas decisións cardinais sexan decisións tomadas polo conxunto da militancia considerada como corpo electoral, igual que os cidadáns cando votan o Parlamento ou a Cámara de Representantes. A Cámara de Representantes do BNG é o Consello Nacional, por eso é o órgano legislativo entre asambleas. É falso. Con ese modelo de que estou a falar, o BNG pasou da situación que estaba en 1972 á situación que acabou en 1997. Precisamente a partir de cando empeza, sobre todo, dende 2001, a deturparse ese modelo, a incluso, pois, subrepticiamente ir convertindo o BNG en canto a súa estrutura organizativa e o seu aparato máis nun partido piramidal que no deseño do que estiven a falar, pois é cando o BNG vai en descenso. É elemental. E ademais hai unha cousa moi importante. Vamos a ver, unha forza nacionalista propiamente dita é sempre unha forza rupturista. Unha forza nacionalista que simplemente se sostén ou se mantén no ámbito das institucións da Constitución española actual, que nega o dereito de determinación, que nega o carácter plurinacional do Estado, e dos estatutos de autonomía, e que dá ese marco como definitivo na práctica, é unha forza política que deixa de ser nacionalista. Non se pode distinguir entre nacionalismo e soberanismo. Eso é un invento celtíbero.
para poder manipular a opinión pública, es decir, que hai nacionalismos buenos e nacionalismos malos, como antes se decía que había el regionalismo sano e bien entendido. Bueno, pois un nacionalismo non soberanista é o regionalismo sano e bien entendido. Non entende o que está pasando no BNG e non entende nada do que eu estou explicando. Entón está noutra onda, e se está noutra onda pareceme moi ben a cousa del. Pero evidentemente por ese camiño non se resolven os problemas do BNG. O asambleísmo do BNG, en canto a que a nivel comarcal, de organización comarcal, as asambleas siguen existindo e todos os militantes teñen dereito a participar nas asambleas, eso non se modificou. O que se modificou fundamentalmente é que na Asamblea Nacional, nos congresos, nos plenarios, en lugar de ser toda a militancia do bloque o corpo electoral que elixe o Consello Nacional, como cando se chama aos cidadáns a votar para o Parlamento de Galiza, eso suprimiuse e sigue sin existir. Pero por qué? Porque se montou unha competición entre opcións para ter o máximo posible de delegados e logo ter o máximo posible de membros do Consello Nacional. Si unha organización de esquerdas e nacionalista se basea na competición en lugar da cooperación, mal andamos. E por outra banda, el que é, ademais, profesor titular de Dereito Administrativo, entende perfectamente a diferencia que hai entre que sexan os cidadáns todos votantes ou que os cidadáns teñan que elixir compromisarios que a súa vez elixen aos representantes dos cidadáns. Ese é un cambio rotundo e absoluto. E ademais, o sistema de delegados é a fórmula dos partidos que non sirven. E precisamente porque non sirven os partidos, non serviron para o nacionalismo galego, por eso se montou o BNG, e ademais porque non sirven os partidos hoxe no planeta, tal como están, os segmentos máis conscientes da humanidade están cuestionando os partidos, que precisamente se centra a cuestión, primeiro, na análise final, na debate das emendas, sobre todo as emendas principales, e logo que se elixa o Consello Nacional, e por tanto que haxa un escenario aberto. Nós, evidentemente, si pactásemos calquer tipo de lista conxunta, entón para que se vai facer a Asamblea Nacional de Delegados e as eleccións do Consello Nacional? Simplemente para darlle o visto bo a un acordo previo? Non, ten que aflorar, ten que verse a pluralidade do BNG aí. Outra cousa é que haxa conversas, contactos, evidentemente, e outra cousa é que si nos civilizamos outra vez e si restablecemos as bases da confianza recíproca, para a elección da executiva poda haber un acordo de consenso. É distinto en función do espectro que resulte elexido no propio Consello Nacional.